Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información hoxe, nesta xornada de xoves, día 15 do mes de xaneiro, na radio e na televisión municipal de Cerceda, falaremosles de cine, porque pasado mañán hai cine no Auditorio Municipal de Cerceda. O domingo haberá teatro infantil, falaremos deso, como tamén do programa de promoción da saúde que comenzaba xa este xoves, e tamén lle recordamos que na xornada de Antonte o cupón da 11 repartiu 350.000 euros en Cerceda. Falaremos da ITV de Turismos, do DNI, que se pode renovar en Cerceda tamén, do proxecto nutricional e fomento da independencia na escola infantil. Interesante e bonito reportaxe o de hoxe con nenos e nenas na escola infantil, os Pillabáns de Cerceda. Falaremos de doazón de sangue, falaremos da recollida de lixo voluminoso e do punto limpo, e nos deportes estamos a xoves e xa sabemos o calendario deportivo dos nosos equipos para a fin de semana que imos a repasar. Por último, en canto tempo, para mañán haberá máis alternancia de nubes e claros, aínda que pode seguir habendo precipitacións, pero que non serían importantes. Comenzamos a crónica da xornada. Pasado mañán, sábado, día 17, ás 8 da tarde, no Auditorio Municipal de Cerceda, se proxecta a película Máis Cuñados. A segunda parte, unha secuela de Cuñados, unha comedia. Esta segunda parte é unha nova aventura dos cuñados que arranca coa aparición de un cadáver xusto no medio da ponte internacional de Tui. Un feito que de ocurrir fai uns días, que ocorreu uns días antes do Carnaval, e a familia Ribeiro se prepara para disfrutar das súas festas favoritas. Esa é unha breve sinopsis da segunda parte de Cuñados, Máis Cuñados, e que se poderá ver esta comedia galega este sábado que ven, pasado mañán, día 17, ás 8 da tarde, no Auditorio Municipal de Cerceda, con entrada gratuita. E o día seguinte, este próximo domingo, tamén hai teatro infantil. Este próximo domingo temos un espectáculo infantil ás 12 do mediodía no Auditorio Municipal de Cerceda con entrada gratuita. A compañía Cultura Activa e Félix Rodríguez producen e coproducen e presentan o espectáculo Máis Sabor. É unha proposta cómica para público infantil e familiar de creación propia e dirixida por Abelino González en torno ao mundo da gastronomía e alimentación saudable. Máis Sabor mestura música en directo, maxia, humor, moito ritmo e participación do público. Chega tralo éxito da primeira parte de Sabor, que se estreaba no 17. Agora, Máis Sabor, por Félix Rodríguez e Fran Rey, convírtese de novo en dous recoñecidos chefs que nos ofrecen unha comida moi musical para toda a familia. Isto será o domingo ás 12 do mediodía no Auditorio Municipal de Cerceda, tamén con entrada gratuita para público infantil e para toda a familia. Cambiamos de tema. Hoxe xoves comeza o programa de promoción da saúde que o Concello de Cerceda, xunto coa Dirección Xeral de Saúde Pública da Xunta de Galicia, organiza para os próximos meses. Abrangue actividade de física, abrangue alimentación saudable, hixiene por sono e benestar emocional. Se van a prolongar dende este mes de xaneiro ata o mes de xuño en actividades teórico-prácticas todos os xoves. Será no Viveiro de Empresas de Cerceda no Acevedo. O programa comeza hoxe xa coa alimentación saudable en sesións teórico-prácticas sobre alimentación saudable, planificación de comidas ou etiquetado nutricional. Na xornada de hoxe xoves comenzou xa pola mañán e volterá a ter outra o xoves 29 deste mes de xaneiro sobre nutrición, ás 11 da mañán no Viveiro de Empresas de Cerceda. Poden sumarse e anotarse cando queiran. Tamén haberá un obradoiro de prácticas de almorzos saudables e serán os xoves quincenalmente durante os meses de abril e de maio xunto con talleres de cociña. O segundo tema é o de benestar emocional. Tamén hai charlas informativas e sesións prácticas. O programa pensado para aprender e sentirse mellor. En este caso comenzará o xoves 22 deste mes de xaneiro e logo van a ser os xoves de o 5 de febreiro ata o xoves 12 de marzo ás 11 da mañán, tamén no Viveiro de Empresas de Cerceda. E, por último, a actividade física con sesións informativas
e conceptos básicos da actividade física e as recomendacións. Isto xa será a partir do xoves 26 de marzo, ás 11 da mañán, tamén no viveiro de empresas, e se vai a prolongar ata o mes de maio. Tamén haberá camiñatas e saídas a camiñar polos contornos do Concello de Cerceda. Si queren inscribirse, é gratuito, poden inscribirse no teléfono 881 98 15 53 ou tamén poden facelo a través do Departamento de Benestar do Concello de Cerceda, que está na terceira planta da Casa Consistorial. Agora falamos de unha noticia que saltou onte, unha boa noticia especialmente para aqueles os que lle tocou, porque o cupón da 11 repartiu na xornada de onte 350.000 euros en premios. O cupón da 11 sonriu a Cerceda, 350.000 euros en 10 cupóns repartidos en varios puntos do Concello de Cerceda, por donde ten a súa ruta o vendedor, Jesús Manuel Marta Valdomir, natural de Chamín, en Arteixo, e que leva casi 3 anos na organización. Os cupóns agraciados, en concreto 10 de 35.000 euros cada un, corresponden ao sorteo diario deste pasado martes día 13. Jesús realiza un percorrido diario por localidades de Arteixo, Laracha e en Cerceda, que foi donde vendeu estes 10 cupóns. Noraboa aos afortunados. Por outra parte, lembramos que a ITV de Turismo se pode pasar aquí en Cerceda esta próxima semana. En concreto, o luns, o martes e o mércores que ven, estará a unidade móvil da empresa Supervisión e Control nos aparcamentos superiores do Parque Acuático. Aínda queda algunha praza libre. Poden solicitala chamando o teléfono 981 92 80 80 ou a través da súa web www.citv.com no apartado de cita previa. Tamén na xornada de hoxe abría o plazo para poder solicitar praza para renovar o DNI ou o pasaporte en Cerceda. Será o luns 9 de febreiro cando veña o equipo da Policía Nacional para facer o trámite, pero previamente, dende hoxe, hai que pedir cita nas dependencias da Policía Local de Cerceda, na planta baixa do Concello. Será o 9 de febreiro cando se realice despois o trámite de renovar o DNI ou o pasaporte. Xa poden pedir cita. E por se alguén quere, pois a próxima vez que volvan a estar aquí para renovar o DNI será o 14 de abril. Agora falámoslles de un proxecto nutricional e do fomento da independencia na escola infantil. A escola infantil Os Pillabáns de Cerceda leva un tempo xa aplicando o programa de información nutricional e fomentando a independencia dos máis pequenos, dos nenos. A iniciativa parte da empresa concesionaria que o leva facendo dende fai anos en todas as súas escolas infantís con moito éxito. Todos os días, as monitoras lles explican aos maiores cal será o menú do día e a súa composición. Logo, eles mesmos, os nenos máis maiores, se encargarán por turnos de poñer a mesa coa axuda das mestres. Cada día un grupo diferente. Tamén ao final recollen, máis ou menos, a mesa. Podemos comprobalo xunto coas concelleiras Catrina Queijo e Cristina Capelán que estiveron ali. Falaron con nós tamén Isabel Barreiro, Catrina e Luís Bao, responsable da empresa concesionaria. Estamos traballando dous proxectos, un que comida é, máis ou menos que ingredientes leva, como se fai, que se deben de comer verduras, bueno, falamos un pouquiño de nutrición. Logo veñen para o comedor, cada día 4 nenos, porque temos 4 mesas, poñen a mesa, poñen, bueno, os cubiertos e os vasos, e despois, bueno, comen, se veredes van a comer eles solos, o intentamos, logo collen o postre e volven a recoller. Intentamos que sean o máis independentes posible e, bueno, para favorecer a súa independencia. E desde o Concello, como ven? A nós parecenos unha idea estupenda. A verdad que me falaran da empresa desde un primeiro momento que era un proxecto moi interesante. A nós sempre nos pareceu moi interesante que os nenos colaboren no tema das cociñas, no tema de poñer as mesas. É algo que creo que debería estar en todos os ámbitos, incluso nos colexios. Que na miña época sí e agora xa non se fai. Pero, bueno, é algo moi importante que se faga desde tan pequeniños, pois é verdad que é un gusto velos, ver como saben facelo, vamos.
nenos. Desde a tua experiencia, Isabel, que xa son moitos anos aquí, que aporta isto, tanto a vos como aos propios nenos? Claro, eso para que eles se sintan máis independentes, comen mellor, porque ao comer eles solos nunca se forzan a comer, pero bueno, vamos explicando o sea, as vitaminas que ten as verduras, bueno, vais explicando e van comendo. Eso que axuden a recoller, que tamén colaboran na casa, e eles síntense maiores con eso. É algo positivo, que mira usted que... E eso, sobre todo para a independencia, que é o que intentamos conseguir, que sean o máis independentes posibles. E logo eso mellora despois a hora de comer? Sí, normalmente sí, sí. Suelen, mas cando non os forzas, o sea, daslle elegir, explícaslle, o sea, nunca se forzan, e sí que suelen comer mellor. Isto levamos xa... Sí, xa se empezou a mitad do curso pasado. Sí, sí. Desde que licitamos esta última vez, era un proxecto que xa estaba en preparación. Pareceunos moi, tanto a empresa como aos traballadores, como a nós como Concello, pareceunos unha moi boa idea para a autonomía dos nenos. Hai unha parte fundamental que dicen os pais. Din que na casa que non o fan. E que non comen tan ben. Claro, estamos empezando cos de 2 anos, pero a final de curso xa os de 1 ano tamén, o curso pasado conseguimos que o fixeran, xa os maiores de 1 ano. Bueno, pues estamos con Luis Bao, da empresa concesionaria na guardería aquí de Cerceda, in situ, estamos vendo como nenos e nenas tan pequeniños se organizan entre eles. Creo que dende a vosa empresa é algo que le vades facendo. Sí, isto faise prácticamente en todas as escolas que gestiona a empresa. Entón, bueno, inclusive xa se fai desde 1 a 2, cando xa os nenos camiñan e andan, tamén fan o mismo. E despois o seguinte paso é que eles mesmos se sirvan a súa comida no seu plato. Entonces vamos facendo eso, ademais de preparar o que é a composición do plato, que os nenos sepan que van a comer, que leva ese plato, si leva verduras, si leva chícharos, si leva carne, si leva peixe, si leva polo. Entonces, pois bueno, é outra, digamos, función máis dentro da escola para traballar cos nenos. Que ademais os nenos non nin van forzados, e máis van encantados, xogan con eso, o fan perfectamente, gústalle. Entón, pois bueno, é unha actividade máis dentro do que é a escola infantil. O sea, para que non pense a xente que a escola infantil é un aparcadoiro solo de que están aí os nenos e os estamos pois coidando, no, que fan actividades que son interesantes, que isto tamén despois na casa poden seguir facendo, que os que queren, decir. Hai un par de escolas que diron un paso máis, que invitan a 1 ou 2 pais todos os días a hora da comida, os que queiran ir, para que vexan, que interactúen con eles e vexan como é e tal. A verdad que pois están encantados. Decía moitas veces, pero igual o neno, o fillo, pode tal. Nada, nin se enteran que está o pai, nada, perfectamente. O sea que isto yo recomendo a todo o mundo e sobre todo que o fagan na casa, porque o poden facer. Pois cambiamos de tema para falarlles de doazón de sangue, porque o luns día 26 deste mes de xaneiro, no campo da Feira de Cerceda se pode doar sangue. O autocar doados estará pola tarde, dende as 4 ata as 9, para doar sangue o luns día 26. Recordarémoslo a medida que tamén se achegue esa data. E tamén recordamos que o Concello presta recollida de lixo voluminoso porta a porta. O Concello de Cerceda presta este servicio de recollida de residuos voluminosos, aqueles que non se poden depositar nos colectores da rúa. A recollida realízase os últimos venres de cada mes. O venres día 30 deste mes de xaneiro corresponde unha nova recollida. Deben depositar o día anterior da recollida antes das 7 da mañán, pero previamente deben de solicitar, deben de avisar a empresa concesionaria do lugar donde o van a depositar. Teñen que chamar ao 981 69 30 72 ou o teléfono 616 167 131. Xa nos imos cos deportes a repasar o calendario da fin de semana dos nosos equipos. Estamos a xoves, pero xa sabemos cales son para que se fagan vostedes as súas previsións. No fútbol, na primeira categoría, Galicia, o Queixas volve a xogar fora da casa, en este caso en Brión contra o Bastavales. Bastavales Queixas, o partido é o domingo ás 4:30 da tarde en Brión, unha nova oportunidade para que o Queixas volva a conseguir, en este caso,
puntuar de 3 en 3. Basta Vales Queixas o domingo ás 4:30 en Brión. Na terceira categoría Galicia, os 3 representantes teñen estes partidos. Bizoño B Atlético Cercedense. O partido é o domingo ás 4 da tarde no campo do Pinar, en Bizoño. Mentras que o Rodís xoga na casa contra o Vila de Ordes. Rodís Vila de Ordes, o partido é o domingo ás 4 da tarde no campo das Tinajas, e os San Martiño xoga contra o Pontecarreira. San Martiño Pontecarreira, o partido é o domingo ás 4 da tarde no Roxo. No fútbol femenino, o equipo líder, o Atlético Cercedense, recibe na casa o Trazo. O partido é o domingo ás 6 da tarde tamén no Roxo. Nos juveniles do Atlético Cercedense xogan na casa este sábado. Atlético Cercedense Juvenil, Sporting Coruñés, o sábado ás 4 da tarde no Roxo. Pola súa parte, os cadetes xogan fora da casa. O San Tirso de Atlético Cercedense Cadete, líder da categoría. Xogan o sábado ás 10:30 en San Tirso. Os infantís xogan na Laracha, Xuventude de Laracha Atlético Cercedense Infantil, o sábado ás 12:15 no Municipal de Laracha. Os alevíns, o equipo A e o equipo B xogan na casa. Atlético Cercedense Alevín A, Órdenes, o sábado ás 10 da mañá no Roxo, e Atlético Cercedense B, San Tirso C, o domingo ás 11:10 no Roxo. Os benxamíns tamén xogan na casa, tanto o A como o B. Atlético Cercedense Benxamín A, Sporting Cambre B, o sábado ás 12:30 no Roxo, e Atlético Cercedense Benxamín B, Betanzos B, o sábado ás 10 da mañá no Roxo. Pola súa parte, os máis pequeniños, os prebenxamín, xogan tamén na casa. Atlético Cercedense Prebenxamín, Xuventude de Almeiras, o sábado ás 11:10 da mañá no Roxo. No fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, o líder San Martiño recibe o Relámpago. San Martiño Relámpago, o partido será o domingo ás 10:15 da mañá no campo de Santa Cruz de Montaos. O Cerceda xoga fora da casa. Atlético Castros Cerceda, o sábado ás 6 da tarde en Eirís. Na segunda B de veteranos hai un Poulo Rodís o sábado ás 7 da tarde no campo de Santa Cruz de Montaos. En canto tempo, Galicia queda baixo a influencia dunha borrasca mañán venres de novo centrada ao sur de Irlanda, coa entrada dunha masa de aire polar marítima. Con esta situación, mañán agardamos ceos con intervalos de nubes e claros e con posibles chubascos que virán ocasionalmente acompañados de sarabia. A cota de neve comenzará nos 900 metros. As temperaturas sufrirán un lixeiro descenso e os ventos soprarán do suroeste, frouxos no interior e poden ser moderados no litoral norte. Pois co tempo rematamos o informativo. Gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez, na televisión de Manuel Eirís, na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villo. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.